Aplaudímolo nos cando esa entrevista co compañeiro Belai da Radio Galega. Pois ese marcador son os equipos que o teñen máis fácil, Portonovo e Cultural de Areas. O Areas ahora mismo equipo de terceira con este empate. Pendentes tamén dese Sanxenxo Valadares. Arosa Pontellas, de momento empate a 0. En canto haya novas, nos estamos grabando partido en directo para que vivan la emoción. Recolle o esférico Borja, portero que saiu nesta segunda mitade. Tras deixar a portería Miguel. Me imagino que sería un detalle de Jorge para con Borja, que leva feitos bo partidos en Oso contra Pontevedra na Copa. Que partido fixo ante o Porriño Industrial, naquel partidazo donde marcara Curiel nunha xogada elaborada e de pizarra. Temos bonitas xogadas este ano e aí temos o xogador do Unión Deportivo Ateos intentando facerse co esférico, pero recuperou de novo o equipo de Felín. Enfrentar en la verdad nunca fue mi fuerte, pero contigo yo me he vuelto más exigente. Siempre fui un hombre de pocas palabras. Así coa música que temos de fondo, así un pouco de liricia, música latina para acompañar estos primeiros momentos desta cita histórica que pode ser para Cultural de Areas de Felín. Temos o equipo de Jorge, que aunque non se xoga nada, a un riña e a que vai por en práctica aquí neste céspede que foi xa regado por dúas veces, e que estamos á espera de que rematasen esa última vez para nos ter esta conexión que agora mesmo xa estamos tendo para ofrecer este partido de Indiquiren de O Carballo. Coas nosas... Bueno, xa temos aí as primeiras imaxes, exercicios de quecemento, Unión Deportivo Ateos. Aí temos os primeiros a sair aquí a campo de fútbol O Carballo, que vai vivirse unha cita histórica. O Cultural de Areas, co empate, estará donde estivo a pasar a campaña na terceira división. O equipo de Felín, que chega aquí con moitos siareiros, dicen que máis de 500 para estar ao redor en a grada do Carballo. Un partido importante para esta Vila de Ponteareas. E vamos a recordar os 5 equipos que están na lista dese ascenso a terceira, que en peor e difícil o pode ter é o Arosa, pero nesta segunda volta fixo unha gran campaña. Hoxe ten como visita o Pontellas. O Areas Solito, o que mellor o ten, 72 puntos, 70 Portonovo, 69 tres equipos, Sanxenxo, Arosa e Choco. Un Arosa que vai ascender só co empate. O Portonovo ten que ascender e sae beneficiado en canto a outros equipos, como por exemplo o Sanxenxo, que en peor o que decimos que o ten é o Arosa, porque na primeira volta perdeu moitos partidos, algúns hasta na lomba. Vamos a... Bueno, pois vai a comenzar de ca uns instantes xa este partidazo que temos aquí no Carballo. Moitos medios de comunicación, tanto escritos como visuais, para levar esta información, todo o que aquí acontezca. Minuto 91, Joel Vares online, e os amigos de Vía Televisión de Vigo están por aquí levando as mellores instantáneas, todo o que aquí vai acontecer. Agardamos máis público, o que a maioría é o color blanco e azul, o Cultural de Areas. Coxe trouxo aquí moitísimos afrenados desexosos de facer unha gran festa cando o colexado do encontro, señor Quintas Lorenzo, deía por finalizado o partido. Nel Fernández en directo con todos vostedes en minuto 91. Lembramos xa as alineacións 11 iniciais por parte dos dous equipos. Unión Deportivo Ateos vai xogar con Miguel na portería, Lira, Valiente, Maroto, Monti, Telmo, Jacobo, Óscar, Tomás, Curiel, Johnny. Para posibles trocos, Porri, Borja portero suplente, Michi, Cuesta, Efon, adestrador Jorge.
Vamos co Cultural de Areas. Co empate estará na terceira división unha nova tempada. Iván, Damián, 3 para Cuco, Costa, Samuel, Pichi, Fonseca, Hugo, David, Carlos Pereira, que ven de marcar un hack-trick a pasada fin de semana. Arenas, para Trocos, Vicente, Vitas, Cañi, Couso, FR, Felín, adestador, que estivo aquí anta non fai moito. Nas bandas, López e da Rosa. Esos son os 11 iniciais. Estos son os colexiados do encontro. Un partido super difícil para calquer colexiado. E lembremos que no descanso daremos os marcadores dos outros partidos: Portonovo, Sanxenxo, Arosa e Choco. Vamos, aí está, contragolpe do equipo do Porriño. Unión Deportivo Ateos, Curiel co balón. Lembren que co empate o Areas estará na terceira división. Para eso achegáronse aquí moitísimos aficionados. E de admirar o colorido que ten o Carballo hoxe. A mellor entrada da tempada, sin dúbida. Un Cultural de Areas que estivo aí 2 tempadas na terceira división, que a pique se estivo de quedar, pero os resultados non acompañaron nos últimos partidos. E agora ten casi que todas as papeletas para estar de novo na terceira. Pero hai outros equipos que se están na loita. Portonovo, Sanxenxo, que estivemos o pasado domingo no Baltar, non poiremos traer o ascenso tampouco outro día cando viaxamos co Cultural de Areas as Gallandas. E tivo que esperar a derradeira xornada hoxe para intentar acadar ese ascenso tan ansiado. O amigo Felín. Falta perigosa. Un Sanxenxo que recibe o Valadares. Un Portonovo que viaxa arenteiro. Un Arosa que recibe o Pontellas. Unha tarde de moita pasión polo ascenso, pero o que máis fácil o ten agora mesmo a estas alturas é o Cultural de Areas. Rebasamos o Ecuador da primeira mitade, 0-0 no Carballo, Nel Fernández, minuto 91. E hoxe, como decimos, enfróntase o Céltica da illa da Arousa. E antes dese partido estivemos con Sombri, que tamén lle quixo mandar un mensaxe de apoio a Areas, equipo no que estivo, pero cunha longa lesión. Saque de esquina, parece o señor Quintas Lorenzo. Estaba Maroto aí a decirlle algo colexiado que non estaba de acordo, pero dito, tive unha ocasión de gol ahora mesmo de novo o Cultural de Areas. Parece que se está presaxando o gol. Agora está xogando cun xogador máis o equipo de Felín.